Esta mañá os usuarios da Asociación Ardeme pechaban o seu curso e o da Escola de Música de Chantada cunha gran festa da música. Como sempre non faltaron grandes artistas como Camela, Miguel Ríos ou El Consorcio, ou a mesmísima Heidi. Foi a benvida ao verán coa que sempre nos agasallan estas rapazas e rapaces con diversas capacidades. O baile tamén formou parte deste aplaudido espectáculo ao que acudiu un bon número de asistentes. Fixeron novamente o seu particular percorrido polas últimas décadas do panorama musical, facendo gala dun gran talento artístico e interpretativo. Los